A Xunta publica hoxe unha nova convocatoria da orde de axudas a entidades de iniciativa social para financiar actividades de servizos sociais comunitarios e de inclusión social que desenvolvan entre este ano e o 2027. O seu orzamento é de 20,8 millóns de euros, un 6% máis con respecto á anterior convocatoria, que foi a de 2023-2025. Desde o vindeiro martes, día 10, as entidades de iniciativa social terán un mes de prazo para acollerse a estas achegas, que están cofinanciadas parcialmente polo Fondo Social Europeo Plus 2021-27. Poderán destinar estes fondos ao funcionamento dos seus centros de inclusión e emerxencia social, como comedores sociais, albergues ou centros de acollida. Tamén están destinados a programas e actuacións que favorezan a integración e o acceso ao mercado laboral de persoas inmigrantes e outras en situación ou risco de exclusión social. Así mesmo, a convocatoria potencia novamente as medidas centradas na atención ás persoas sen fogar, cunha liña de achegas para apoialas e facilitar a súa inclusión residencial. Esta orde ten carácter plurianual para respostar ás necesidades das entidades que deste xeito dispoñen dunha maior estabilidade na súa planificación e programación e tamén reducen a súa carga administrativa. Na anterior convocatoria resultaron beneficiadas da mesma 104 entidades.